Como lle dixo unha vez un futbolista peruano, guapalla, Arsenio Iglesias, cando lle preguntou como estás, me siento exigido. Exigido porque o meu oficio é o de comunicador, moito máis que xornalista. Comunicador é a esencia desta profesión. E hoxe estou na casa do mellor comunicador de todos os tempos, Pepe Domingo Castaño. A voz de Padrón, a voz da Pascua, do Santiaguiño, a voz dos poemas de Rosalía, dos traballos de Cela, a voz do Pemento, a voz do Pulpo de Rial, a voz que encandilaba, que enamoraba. Igual non fumabas, pero mercabas un puro, porque Pepe Domingo entraba con amor e convicción na túa cabeza. Por certo, Pepe Domingo Castaño foi o primeiro speaker das probas de ciclismo en Padrón. A Pepe Domingo Castaño botámoslo de menos. En especial bota de menos o seu amigo Rial. O seu amigo Rial bota de menos a Pepe Domingo esas tardes inacabables de conversa e risas. É difícil ser mellor persoa que Rial. É difícil ser mellor esposo que Rial. É difícil ser mellor avó e pai que Rial. Estou nun lugar no que podían estar perfectamente infinidade de veciños e veciñas de Padrón. Con Padrón úneme 42 anos aproximadamente de experiencias. Experiencias vinculadas ao deporte. Son de Pontareas e Pontareas en Padrón teñen cousas en común co ciclismo, co punto de conexión. Meu pai falábame hai máis de 40 anos dun rapaz que tiña 20 anos e corría no Teca, de Suso Blanco Villar. Meu pai decía que tiña un motor Ferrari. Nunca vou esquecer unha noite que Sabino Cortizo me levou á panadería de Antonio Blanco, o pai de Suso Blanco. É desas noites que é como un curso acelerado de universidade, quédache na retina. E lembro tamén un patrocinador moi singular, moi pintoresco que tiña o Club Ciclista Padronés, Pienso Sanders. Despois viñeron os tempos da incorporación á Radio Noroeste, onde coñecín a un dos meus simbólicos irmáns maiores, que non é de Padrón exactamente, pero está moi vinculado a Padrón. É de Cesures, e Miguel Piñeiro, defensor dos ríos de Galicia, defensor da pesca e de respeto á pesca dos ríos. E gran apaixonado da lamprea, como a min. Algúna vez hemos disfrutado dunha lamprea na súa casa de Pazos. E chegaron os tempos da Radio Galega e das voltas a Galicia. En unha volta a Galicia coñecín a 3 persoeiros de Padrón que deixaron pegada. 3 simpáticos, entrañables e singulares padroneses. Coa festa por bandeira, alegría para regalar, para min eran como 3 profesores de instituto da vida. Que risas, que momentos con eles. José Antonio Pérez, Gabriel Castaño e Arturo Reboiras. Uns Dalton, generosos e bondadosos. Ser pregoeiro da festa da Pascua en Padrón este 2026 é outra maravillosa coincidencia, porque Padrón vai ser nas próximas semanas a capital nacional do ciclismo. A clásica de Pascua alcanza a dimensión internacional, virá a Padrón unha etapa do Gran Camiño e sairá unha etapa da Volta Ciclista Femenina. E prepárense para o ano que ven, ano xacobeo. É probable que unha etapa da Volta a España volva a celebrarse en Padrón. É oficioso, non é oficial, pero ten pinta de que vai ser así. Inda por riba o Club Ciclista Padronés está de aniversario, fai 70 anos, é a entidade máis antigua de Galicia. Hai anos coñecín a un grupo de padroneses imprescindibles para manter a chama do ciclismo nesta vila. A Tanis Vázquez, ao fronte dun equipo entregado a organizar e a formar, a Manolo Montenegro, a do Pazo, a Paco Rodríguez, o fillo do mellor Francisco Rodríguez Pazos da historia, a Moreiras e a tantos outros. Xente que busca de maneira altruista o mellor para esta vila, para a súa xuventude desde a súa función no Club Ciclista Padronés, xente que sorrí e se emociona cos ciclistas, co deporte e co ciclismo. Pero non só hai ciclismo nesta historia de vida, hai fútbol, hai figuras relevantes como Suso Carolo, a quen tanto admiro, con quen tanto teño reído, e a quen tanto envexo, porque o día que debutou co Celta fixo en San Mamés. Hai anos coñecín a Manuel Fontela Barreiro, destacado futbolista padronés do Granada e do Zaragoza. Aquela noite casi non lle deixei cear, porque
eu son un friki do deporte e fíxenlle moitas preguntas. O deporte debolle todo, o deporte os deportistas, inculcaronme na casa amor polo deporte e polos deportistas, máximo respeto e admiración. Pero cando xogaba en veteranos, eu nunca xoguei no fútbol, empecé a xogar con máis de 30 anos en veteranos, xoguei no Suzuki Fernández e alucinaba con moitos xogadores que se enfrentaban a min e descoñecía donde xogaran. Pero alguén no equipo díxome: non te equivoques, o mellor futbolista desta contorna, o mellor xogador que deu Compostela a súa contorna, que inclúe Padrón, Rois, Cesures, chámase Paco Novo. Escoitei falar de Paco Novo, non vos podedes imaginar canto. Curiosamente, coñecín os seus fillos antes que a Paco Novo. Por fin a Paco Novo, que é un mito, coñecino hai algún tempo e aínda temos pendente unha tarde de conversas e risas. E tampouco quero esquecer que xogando pádel, que é o que me dedico realmente na vida, cheguei á conclusión de que xogando con xente de Padrón habitualmente gañas. O pádel é un deporte moi sinxelo que gañas se vas ao lado dun padronés. Teme pasado con Pedro, con Carlos Salinas, con seu irmán Borja, o mellor profesor de pádel do mundo, con Pardo, con Óscar Zamardo e con Manolo Rivas, que é o máis parecido que tedes en Padrón a Roger Federer. Padrón é hospitalidade, Padrón é unha vía en dirección á Praza do Obradoiro, Padrón é camiño, Berce Xacobeo, é un parque de atraccións con nacionalidades de todo o mundo mesturadas cos veciños de Padrón. O camiño é riqueza e a Pascua ten que protexer o camiño, con peregrinos que inician a etapa. A máis fermosa do camiño, a que sai de Padrón, a última, e co abrazo ao apóstolo a un paso. Que a Pascua nos axude a levar mellor todo o que está sucedendo no mundo, con todos os tarados que mandan, dominan e abusan, con hooligans na política e no xornalismo. Que a Pascua sexa un punto de equilibrio para convivir, que esta sociedade faga autocrítica e deixe a un lado o ambiente convulso e hostil que padecemos, que rexeite o sistema de filias e fobias que tanto apetece a algúns, que a Pascua se converta nun impulso á cordura, o sentido común, que nos axude a minimizar os defectos e a maximizar as virtudes dos que nos rodean. Por fortuna en Padrón, que se saiba, non tedes petróleo, tedes Petroni e non hai comparación. Que a Pascua axuda a descubrir quenes agochan nas redes sociais cheos de complexos, inseguridades e maldade. Non teño redes sociais, nin as vou a ter. Era unha ferramenta extraordinaria para esta sociedade. Estáse convertendo en parte nun estercolero. Falta cultura e, sobre todo, falta educación. Oxalá algún día cambie a legislación e únicamente aparezan por redes persoas con nomes, persoas que estean localizables. Que a Pascua estea con todos e todas vos. Que a Pascua de Padrón traia saúde, sobre todo saúde. Os problemas da vida, queridos amigos e amigas, están particularmente nas plantas oncolóxicas dos hospitais. E que decir das plantas oncolóxicas infantís. Os problemas da vida están nesas familias con nenos e nenas que padecen enfermidades raras sin diagnosticar e sen información. E para todo iso se necesita investigación, non milagros, investigación. Que se invista en investigación vai nos ir moito mellor.